A Senda Cultural desta fin de semana está chea de eventos, de obradoiros infantís, de actividades e de moitos concertos. Comezamos! Arrancamos a Senda Cultural desta fin de semana dende Combarro e o facemos coa exposición fotográfica Vento nas velas. O obxectivo desta mostra é dar a coñecer ao público a cultura mariñeira. Estas estruturas cúbicas recollen o traballo do fotógrafo Surso Lobato sobre esta área do patrimonio galego. A exposición percorrerá 5 concellos máis da provincia dende marzo ata agosto, municipios relacionados coa cultura mariñeira como Bueu, a Illa de Arousa, Baiona e a Guarda. Aquí na Praza da Chousa poderá visitarse ata o día 12 de abril. Imos agora con outra exposición, neste caso con Sorrisos Transformadores. A iniciativa da Deputación de Pontevedra en colaboración con Arelas e coa fotógrafa Noemí Chantada busca a visibilización e sensibilización do colectivo trans. Este proxecto trata de prever actitudes e comportamentos discriminatorios por orientación sexual ou identidade de xénero e promover así a igualdade de oportunidades e o dereito a ser diferentes. A exposición estará disponible ata 1 de abril no Instituto Municipal de Educación de Vigo. Un dos eventos que continúa en Pontevedra é o Salón do Libro. Esta edición está sendo todo un éxito e unha gran revolución. Durante toda a fin de semana levaránse a cabo diferentes obradoiros, encontros lectores e visitas guiadas. Tampouco faltará o teatro, os contacontos e a música. Numerosas actividades destinadas a todos os públicos que farán a todos os pontevedreses mergullarse na literatura infantil e juvenil. Esa chegou a primavera e con ela Ponte Guapa. Esta iniciativa do Concello de Pontevedra pretende encher de plantas, de cor e de alegría os balcóns e fiestras da cidade. Aínda que as exposicións e os obradoiros comezan en abril, hoxe xa se puideron recoller as primeiras plantas na Praza da Peregrina, pero para as que non puideron acercarse non vos preocupedes, porque mañá o Goberno Municipal volverá a repartir plantas das variedades petunias, margaridas e xeranios na Rúa Virxe do Camiño ás 11 da mañá. Ponte Guapa inclúe tamén actividades lúdico-formativas, obradoiros infantís e actuacións musicais. Seguimos coas flores, neste caso coas camelias. O Pazo Quinteiro da Cruz e o Oirado da Leña únense para levar a cabo unha iniciativa que pretende fundir a Ruta das Camelias coa gastronomía galega. O evento comezará mañá ás 10. Durante todo o día haberá concertos, cócteles, un show cooking e unha cea con menú degustación. Esta iniciativa ten a camelia como ese da experiencia, onde se funden a gastronomía, os viñedos e as camelias. Unha ruta onde o visitante pode descubrir todos os sentidos baixo o lema Senta Camelia en 5 experiencias. Con esta xornada internacional, o Pazo Quinteiro da Cruz de Ribadumia converterase, sen dúbida, nun xardín de emocións. A Rúa Cruz Gallastegui é o lugar elixido para celebrar o próximo AP da Rúa. Esta iniciativa pretende promover o comercio local a través da marca Pontevedra Capital Shopping. Mañá de 11 a 2 a Rúa Cruz Gallastegui acollerá música, obradoiros infantís, actividades lúdicas e descontos especiais co obxectivo de visibilizar e reivindicar o comercio local e a hostalería da zona. Outro dos eventos que continúa na cidade de Pontevedra é Noites Abertas. O programa de ocio alternativo para os mozos e mozas celebra mañá numerosas actividades. Baile en grupo, cartomaxia e ilusionismo, percusión folk ou surf skate son algúns dos eventos programados. Os escenarios serán o Colexio Froebel, o pabillón multiusos e o local de música de Pontevedra. A diversión e a aprendizaxe están aseguradas. Comezamos agora cos concertos desta fin de semana, e que mellor que facelo con ela. As matinés do Principal regresan cunha nova edición e o fan por todo o alto, con SES. A artista galega chega a Boa Vila para presentar o seu último traballo, Rabia ao silencio, un disco acústico e íntimo. O concerto será mañá a partir das 12:30 no Teatro Principal. A entrada pode mercarse na web ataquilla.com. Esperanza de tomar alento para ver o momento de nos libertar, mas ainda seguimos aquí. Trasladámonos agora a Tacangas, porque mañá actuará o grupo Flip Corale e Los Macabros.
A banda que participou nos Cabos Soltos a fin de semana pasada en Pontevedra estará mañá en Cangas. A entrada será de balde e o concerto comezará a 1 da tarde na Sala Momo. E dun grupo de folk rock a outro que tamén ten moito ritmo, La Regadera. A banda de Escafusión chega ao Aturuso Bar de Bueu para presentar o seu esperado disco. Nese terceiro traballo, o grupo ofrece unha mestura de estilos como o reggae e o rock. Cancións pegadizas e ritmos enerxéticos que farán vibrar a todos os que se acheguen ata Bueu. O concerto será mañá ás 10:30 e o prezo é de 5 euros. Vivir la vida sin red, vivir la vida. E pechamos o programa de hoxe cunha cantante de fado e compositora portuguesa. María do Ceo chega mañá a Pontevedra para presentar o seu último disco, A Fadista. Neste concerto, María do Ceo estará acompañada polos músicos José Salgado na guitarra española, Alex Salgado na portuguesa, Filipe Pereira no acordeón e Pepe Silva na percusión. Unha función na que o fado e a música galega volverán a unirse. O evento será mañá no edificio Fundación ás 8:30 da tarde. As entradas poden mercarse en ataquilla.com. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero a tantón non vos esquezades de disfrutar dos eventos e das actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.